Moi boas, son Teresa Rodríguez do Departamento de Zooloxía da USC con docencia aquí no Campus Terra. Importantes consecuencias a nivel ecolóxico, porque estamos a falar do cegamento das nacentes do rato. Eso quere decir que o rato vai a disminuir o seu caudal de auga por mor de que as fontes non van a suministrarlle auga ou estar cementadas. Entón, iso é tremendamente importante a nivel do regato, do río Rato, pero tamén a nivel da biodiversidade que vive nese río, co cal eu supoño que, dende o meu punto de vista, un crimen ecolóxico facer semellante cousa. Estamos diante dun espazo que ten importantes servizos ambientais para toda a cidadanía e tamén, aínda que moitas veces non o pensemos, sociais. Por que digo isto? Sobre todo o segundo, porque é un espazo para poder pasear, para estar en contacto ca natureza. É unha cousa moi importante, sobre todo a determinadas edades, que é a necesidade de sociabilizar, de atoparte con xente mentras paseas, de decir hola, boa tarde, hola, bos días, e iso só podes facer nun ambiente así, porque cando paseas pola rúa non o vas a conseguir. Entón, a nivel social é tremendamente importante. A nivel medioambiental é moi importante, porque é un espazo que está situado no medio dun polígono industrial, é o único espazo verde que ten claro, espazo verde con árbores. Os árbores secuestran carbono. O secuestro de carbono contribúe considerablemente a mitigar un pouco o quecemento global. Non hai nada máis que pasear por ali, poñer a man no asfalto a 5 metros e poñer a man na terra nese cachiño. Hai unha diferencia como de 10 graus. Eso repercute na calidade de vida xeral dos habitantes da cidade de Lugo, pero non só na calidade de vida, na saúde, porque é tremendamente importante a nivel cardiovascular, a nivel síntesis de vitamina D, etc. Entón, eu creo que xoga un papel moi importante, é un bosque pequeno, pero xoga un papel importante a nivel ecolóxico e a nivel social e médico. Eu creo que ese lugar non se debería urbanizar. Creo que debería de transformarse nun espazo público, aberto, dedicado á educación, á investigación, ao disfrute da natureza, facer accesible algunhas zonas que neste momento non o son moito, porque están todas cheas, chegar ás lagoas é un pouco complicado, pero eu creo que sería necesario facer un espazo público e eu creo que unido a algo que eu creo que é moi importante, que son os humedais das Gándaras. Eu creo que inicialmente este espazo formaba parte dos humedais das Gándaras, pero por a fragmentación do terreo, precisamente por todo o sistema de industrialización do espazo, quedou totalmente fragmentado, entón quedou illado. Entón creo que todo ese espazo, fragmentado como está, por desgracia, debería formar parte de un espacio un elemento que ten a Xunta de espazo natural de interese local, que ten unha protección específica, e aí debería de estar, porque son humedais, e os humedais teñen unha protección específica dentro da Directiva Hábitat a nivel europeo. Entón, eso non podemos obvialo nunca. Ese espacio que se pretende cementar aí no Ceao, para poñer naves industriais, é o que a nivel ecolóxico se chaman zonas de inundación ou bosques de inundación. Son zonas tremendamente importantes porque actúan como, eu sempre digo que é como o ril dos ríos. Nos nosos riles se filtran cousas. Entón, nesas zoas, neses bosques de inundación, se filtran contaminantes, se recargan os acuíferos. Eso é fundamental porque temos que pensar que moitas cidades a auga que beben ven deses acuíferos. Cando hai seca,
non hai auga na traída. Entón, a recarga de acuíferos é fundamental. E iso fanno esas zonas de inundación. E, ademais, cumplen un papel tremendamente importante nas inundacións e nas tormentas. Porque o que fan é agarrar auga, entre aspas, secuestrar auga, para que non vaya toda ao río, entón o caudal do río non se vai teóricamente de nai tan forte, e despois, cando veñen as épocas de seca, o que fan é ir soltando pouco a pouco esa auga, co cal permite manter no regato, neste caso no Rato, no río Rato, permite manter un caudal ecolóxico sempre, gracias precisamente a ese secuestro de auga que fixeron durante as épocas de inundación. Entón, nese aspecto, son tremendamente importantes a súa conservación. Por desgracia, o que estamos facendo é todo o contrario. Destruir, enchelo de lixo, enchelo de cemento, o que queren facer neste caso é acabar con todo eso. Nos ecosistemas de bosque de inundación ou de zonas de inundación hai moitas especies que dependen deses ecosistemas polas características propias do ecosistema. Son zonas nas que en algún momento están totalmente inundadas e noutro momento están prácticamente secas. Isto supón que, sobre todo, por exemplo, dende o punto de vista da fauna, son especies, as especies que aí habitan, son especies que teñen que ter fases de resistencia. Ben en forma de quistes, ben en forma de ovos que quedan soterrados na humedade da terra e que cando eso se inunda eclosionan, falo de postas de insectos ou tal. A parte deso, aí, ao ser unha zona de inundación, temos anfibios, moitos deles están en algún estatus de protección no listado de especies protegidas. Temos especies de crustáceos, hai tamén reptiles, é dicir, a nivel de fauna hai bastantes especies, hai aves, sempre nos olvidamos das aves, bueno, sempre non, casi sempre. E estas zonas, estes bosques son importantes porque, igual que nos cando imos por unha autoestrada, paramos nun área de servizo a descansar, estes bosques pequeniños, como ese de aí do Ceao, é un área de servizo no paso de aves camiño de outro sitio, ou no paso de insectos. Hai moitos insectos que non poden voar 15 kilómetros. Entón, se teñen un punto onde pararse, é un punto de descanso, é un punto de recuperación. Entón, en ese sentido, son importantes. E despois, dentro do punto de vista da vexetación, son moi importantes porque é unha vexetación moi característica, é unha vexetación que ten as súas raíces moitas veces en zonas húmedas, enchoupadas, encharcadas, e outras veces esas raíces están en seco. Isto fai que todo isto sexa, que estes espazos teñan unha biodiversidade moi característica. Temos ameneiros, temos bidueiros, temos algueiros, nese currunchiño de bosque que é moi pequeno. Hai carballos, hai rebolos, hai fentos, é dicir, hai unha vegetación bastante interesante, que habería que hai que sacar especies invasoras, porque algunha hai, pero hai que facer unha limpeza de invasoras, pero non hai que cementar todo eso porque é un reservorio moi importante de biodiversidade e un pulmón verde para a cidade de Lugo. Moi importante. Dentro desas especies de fauna características que poden aparecer nestes bosques de inundación, está un peixe que é o espiñento. É un peixe moi curioso. É un peixe que vive tanto en mar, como en auga doce e en auga salobre. E ademais ten unha capacidade xenética de adaptación impresionante. Pode adaptarse en moi poucas xeracións da auga salobre a doce ou da auga doce a salgada, dá igual. E ademais pásalle como o salmón. Hai formas que veñen dende o mar, remontan e desoban para a reproducción en río, en auga doce. En auga doce necesitan augas pouco movidas, que é o que pasa nas charcas, que hai aí. Son augas que non se moven, que non teñen corrente, a non ser que haxa unha inundación ou tal, unha tromba de auga que si cae un pouco. Pero, nese sentido, é un hábitat que debería de protexerse, de manterse para manter o espiñento, que
Na IUCN, na Unión Internacional de Conservación da Natureza, xa non está como vulnerable, está como de preocupación menor, pero no listado de especies protegidas de Galicia sigue aparecendo como vulnerable. Entón, cementar eso implica que estás atacando unha especie vulnerable. Eso non se debería facer nunca. Eu a xente de Lugo, que sexa de Lugo ou que non sexa de Lugo, pero que pase por Lugo, eu lle diría unha cousa moi simple: achégate ali e dá un paseo. Pensando no que estás facendo, primeiro pasea polo ceao. Despois de pasar polo ceao, méteste ali e paseas. Procesando, escoitando os paxaros, sentindo na pel o frescor que hai ali dentro con respecto de fora, e despois decides se hai que apoialo ou non. Porque eu creo que unha vez que fagas eso, sí que hai que apoialo. Alguén dixo: o que non se coñece non se ama, e o que non se ama non se coida. Entón, para coidalo, primeiro temos que coñecelo. Entón, hai que ir ali, hai que pasear por ali. Eu creo que non vai haber ningunha persoa de Lugo ou de fora de Lugo que pasee por ali e polo ceao e que non apoie esta iniciativa.